O mando da escoba, o mando da tele, facía moito de Isabel Pantoja e todas estas, Bueno, que despois de maior xa cambiei o xénero porque vin que non era o meu. Tele típicos de Navidad así, eu creíame coa sábana da cama e todo, facía moi de Facías ben o as papel. xa facías isto. En concreto, pois, un home vino a propoñerme que se me había planteado algunha vez dedicarme a isto de forma profesional. Eu de primeiro xa Que te anos digo, tiñas? 20 e poucos anos. Bueno. Eu, pois, ao principio pensei Guareiros, pois, xa coñecedes de sobra, pero vamos a escutar unha destas cancións que foi tampouco o teu cariño. Que recordo tes desta? a ver, yo con el tema Esta foi a de... primeira que cantaste? No, foi a segunda. Ves a escutámosla despois tamén. Pois o tema é que, claro, as cancións nos de antes, dos 80, dos 90, pero que a música tiro sempre un poquinho máis Máis hacia o moderno, moderno. Sí, sí. encantamos ritmos latinos e demais. Moito a música, pois, negra, non? Encantamos sobre todo isto. Puxeron esta canción e digo, a modo isto que é, porque na miña vida suroche polo que máis queras.